A Xunta toma control na residencia Domus Vi de Ribadumia. Cun gromo de coronavirus que afecta a 20 residentes e a 5 traballadores, o Executivo galego anunciaba este mediodía a intervención do centro para segundo di, reforzar o seu persoal, garantir a calidade asistencial e a correcta protección da saúde dos usuarios e traballadores. Un equipo do Serga xa se fixo cargo da xestión médica do xeriátrico no que residen 138 usuarios. A situación da residencia preocupa os familiares. Canal Rías Baixas conversou hoxe coa filla dunha residente. Lamenta ter que coñecer pola prensa a situación da residencia, polo que demanda a dirección do centro máis información. Nos o que pedimos é que nos teñan informados continuamente, que non podemos vivir con esta situación de estrés, de angustia, de preocupación, e logo que claro, nos digan que non saturemos a liña, que non chamemos, pero que non sabemos nada máis. Monse lamenta a situación na que se atopan os residentes que deron negativo, que tamén permanecen illados, di que é unha situación moi dura para eles e as súas familias. Creemos que, xa que estamos con esta desgracia, o mínimo que hai que hacer é empatizar cos familiares e cos residentes, porque os residentes tamén están, os teñen aillados, eu non entendo eso, xa non todos son positivos. Entón, estes cambios para eles son matadores no seu deterioro cognitivo, se xa están mal, isto é fatídico para eles. E para nós é angustia de que non se contaxen, pero tamén angustia de como están pasando. Os familiares recibían a última hora da tarde de onte un comunicado da dirección da residencia no que se fai un chamamento a tranquilidade. Nel indícase tamén que o centro conta con todos os medios materiais que exixe a situación. Eles nos dixeron no comunicado que teñen todo o material necesario, pero eu o material entendo que é EPIs, non? Non sei se falan de recursos humanos. Este fin de semana na residencia non había ninguna médica, nin médico, xa non, solo teñen un médico agora mesmo e non estaba na residencia. É verdad que este fin de semana o que se sabía era que había 3 positivos entre os traballadores. Pero, pues para nós eso é preocupante. E aproveita para reclamar un reforzo urxente do cadro de persoal. Xa tivemos problemas con esta residencia por temas de personal, de falta de personal, pois nunha situación así, na que sí que hai xente que ten que estar ellada na súa habitación, é evidente que hai que reforzar o personal para poder dar o mesmo servicio que daban antes e con esta situación extra agora. A residencia Domus Vi de Ribadumia conta na actualidade con 73 traballadores.